Hola a todos y todas. Estar san significa sentirnos ben, con enerxía para xogar, aprender e facer todas as cousas que nos gustan. Ás veces, aínda que intentamos estar sans, podemos poñernos enfermos. Neses momentos, descansamos, bebemos moita auga e tomamos os medicamentos que nos manda a médica ou o médico. Cando non nos atopamos ben, imos a pediatra. A pediatra é a médica que nos coide e revisa para ver que necesitamos mellorar. A pediatra pode mandarnos tomar medicamentos para axudarnos a curar. E tamén hai vacinas que nos protexen de certas enfermidades para que non enfermemos no futuro. Así cuidamos a nosa saúde, aprendendo que é estar san, cuidándonos cando enfermamos e confiando na pediatra e nas vacinas. Que máis podemos facer para cuidar da nosa saúde?